Hoxe damos-vos a oportunidade de gañar un circuito nun spa. Ti fas a galega, porque os mellores momentos da radio e televisión de Galicia están protagonizados pola xente que estades do outro lado do micrófono. Como por exemplo, no Pensando en ti. Michael Jackson está aquí en Villarrubí, un chalecito pequeno, Michael Jackson. Como? Sí. Michael Jackson teu a casa en Valdoviño. A ver se foi en Ferrol onde grabou o videoclip de Thriller. O mellor aprendeu en Galicia a facer un moonwalk. Non, porque xe non tería outro nombre. Chamaríase O Caranguexo. Seguinte protagonista, unha rapaza que participa en O Amor está en Galicia. Eu coídome facendo yoga na miña casa. Tío, podías me ensinar? Ai, sí, a ver se así mellorases de peso tamén. Vai en directa que me botou tamén co de perder peso. A verdade é que ir a unha cita que che chamen gordo é como ir ao urólogo e que te reciba cunha patada nos collos. Máis citas inesquecibles como esta todos os mércores despois do Land Rover. Esta señora que entrevistaron no termómetro. Diz que hai xabaríns por a zona e mirade como fai para espantalos. E dixo, pois vou coller o churrubío. Entonces trae a pandereta, entón poño o churrubío, e o teño aquí e fa. Vai co churrubío e ca pandeireta. Non sei se vai asustar os xabaríns ou facerlle unha foliada. Parece un novo grupo de tradi galego, verdade? Temos Camaña e Meixeiras, as fillas de Casandra e agora Churrubío e Pandeireta. Vos facedes a galega, pero hoxe imos vos dar unha oportunidade de participar a través do vosso teléfono móvil. Poñede en comentarios con quen iríedes a un spa e o comentario que máis nos guste, o máis divertido, o máis original, o máis emocionante, poderá gañar un circuito para 2 persoas no espasiño de Outes. O gañador dirémolo o venres a 1:30 no termómetro.